Hoxe lemos Mariluz Avestruz, un conto escrito por Rachel Chandler e ilustrado por Bernardo Carballo. Mariluz Avestruz vive na sabana africana. Mariluz ten unha cola moi xeitosa, séntese orgullosa dela e pasea todo o día lucindo o seu abano de plumas. Que plumas tan bonitas teño. Polas noites, para non esmagar as plumas, dorme coa cabeza enterrada na area e a cola ao aire. Súa nai pensa que é unha presumida e dille: «Hai que ser aparvada para dormir coa cabeza agochada». Pero Mariluz non lle fai caso ningún. Unha mañá, cando Mariluz esperta, estira o seu longo pescozo e sente que a cabeza non se move. Patexa, espernexa, abanea a cola e tira, e tira, e tira, pero a cabeza está trancada e non sae. Socorro, mamá, sácame Berra de co aquí. peteiro cheo de area, pero mamá avestruz está chocando os ovos no niño e non a escoita. Socorro, mamá, sácame de aquí. Refunga, cuspindo a area, pero papá avestruz dorme profundamente porque pasou a noite vixiando os ovos e só se oen os seus ronquidos. Socorro, mamá, sácame de aquí. Salouca coa gorxa engruñada, pero os antílopes e as cebras están pacendo no mato e non se decatan. Mariluz patexa, espernexa, abanea a cola e tira, e tira, e tira, pero a cabeza non se move. Os amigos falles chiste e Mariluz ponse colorada de vergoña. Entón mamá avestruz volve do niño. Ao vela leva un susto e colle co peteiro a cola de Mariluz. «Ai!», protesta Mariluz. Mamá patexa, espernexa, abanea a cola e tira, e tira, e tira, pero a cabeza de Mariluz non se move. O barullo desperta a papá avestruz. «Vaiche boa!», exclama medio dormido e prende a cola de mamá avestruz. «Coidadiño!», di mamá avestruz. Papá e mamá patexan, espernexan, abanean a cola e tiran, e tiran, e tiran, pero a cabeza de Mariluz non se move. Un antílope achégase dando saltos e agarra a cola de papá avestruz, que rosma: «Ai, que me escornas!». O antílope, papá e mamá patexan, espernexan, abanean a cola e tiran, e tiran, e tiran, pero a cabeza de Mariluz non se move. Unha cebra chega trotando e engancha o rabo do antílope entre os dentes. «Isto doe!», berra o antílope. A cebra, o antílope, papá e mamá patexan, espernexan, abanean a cola e tiran, e tiran, e tiran, pero a cabeza de Mariluz non se move. De repente, pop, a cabeza de Mariluz sae da area. Mariluz refrega os ollos. Mamá bótalle un sorriso, pero ten o peteiro cheo de plumas. Mariluz está tan contenta de ver outra vez a luz do día que xa non lle importa a cola. Dalle un bico grande a mamá e vai xogar cos seus amigos. Aquela noite, Mariluz non enterra a cabeza na area. Aníñase como as outras avestruces e dorme coa cabeza na almofada de plumas máis fina de toda a sabana. E colorín colorado, este conto vai acabado. Se che gustou este conto, non esquezas suscribirte ao canal, activa a campaíña
e non perdas a lectura de cada semana. Nada, es que... Esta máquina falla ao revés. Bueno, todo igual. Ah, ves? Pero...